Moi boas, María. Hola, Marina. Vamos a ver que nos aconsella xoxe. Eu polo que vin, pareceme moi interesante. E a parte coñecido. Bueno, non, pareceme coñecido. O autor no, xa, xa, no, xa, no, xa non podemos decir a nada. A que me refiro. Sí, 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 Pero a novela seguro que tamén... Pois pues mira, o que traemos é unha edición facsimilar ilustrada da obra El primer loco de Rosalía de Castro. Foi a, a última novela que publicou, no 1881, e Ten unha cousa, bueno, subtila, sempre me chama atención porque se subtila, se subtitula, perdón. Eh, Cuento extraño. La puxo, eh, como Está escrita de, en, con, castelán. Sí, está en castelán. Está escrita en castelán. Pero o interesante é eh, que transcorre, pois, pues, o ela sea, xalle, xalle pon un adxetivo, non? Sí, o, bueno, o relato, efectivamente. No? Bueno, pues, eh a a historia desenvolvese eh pois pues, onde se fixo o banquete de conxe <laughs> Ah. <laughs> Es, daquela fixeras en 1856, pois ela en no 1881... Unha Carballeira un moi bonita, un pues, sitio des, desde eh, logo que, que todo o mundo debe coñecer, e sobre todo os compostelans. Efectivamente, no, a verdade que é moi bonito. Pois para axudar a iso, aparte do desenvolvemento da novela, que trae un estudio introductorio a cargo de María do Cebreiro Raba de Villar e de Germán Labrador Méndez, Pero, ademais, eh, Denise Estevez o que fixo foi, a parte do diseño, sabéis, estas ilustracións da, da propia portada, trai ao final un apéndice fotográfico dese, dese bosque onde se celebrou o banquete de Conxo, pois, para que non o coñeza, eu creo que é un pouco para, para darlle ganas de... Que de sí, que sí, ademais pasear, pasear de... por ali é idílico. A, bueno, pues, a verdade eh, é que sí. Álvaro Elloso que fai é unha edición que reproduce fielmente aquela primeira edición, do 1881, engadindolle ademais pues eso, ese, estruito, ese estudo introductorio, esas fotografías, a verdade é que eu creo que vale a pena lelo. Sempre claro sí. y, bueno, pero hoxe son eu a que digo, eu penso que vale a pena lelo. Vale a pena lelo, sí. por, por autora uh -huh. e eh, eh, polo que conta. Pois xa saben, para coñecer un poquinho máis a, a Rosalía de Castro, e sobre todo tamén un lugar... Porque fai claro, aparte de fai, realmente ela fai tamén unha defensa da paisaxe por un lado e da dignidade e da humana, humana por outro. outro. Entón, no, eh, creo que podemos aprender moito des, de, deste libro, e ademais tamén eso, aconse... eh, pareceme que ter e eh unha introdución feita por por dous sí, estudiosos de de sí, desta de, sí. de, de figura desta de escritora de Rosalía de Castro aporta algo máis que o simple feito de de ler un un relato, non? Uh -huh. de e de ver tamén as ilustracións do bosque o o final. Fotografías. Mhm. Uh -huh. Pois xa saben, vamos a a ler a Rosalía de Castro, a súa novela El, el primer loco. El primer loco. E como era que o subtítulo? Cuento extraño. Cuento extraño. Non o perdan.